Ribeira conta con dúas festas declaradas de interese turístico de Galicia. A da Dorna ostenta esta distinción xa dende 2005, mentres que a exaltación do Percebe de Aguiño sumábase a esta ilustre lista hai 4 anos. Conseguir a festa de interese turístico no ano 2005, como dixo Ana, e nada, pola miña parte, nada máis, solo que seguramente todos sedes asiduos a vir a Dorna, pero que non sea, pola miña parte ten a invitación de vir este ano á Festa da Dorna, que se celebra do 17 ao 24 de xullo, aquí en Ribeira. Aínda que se revalorice cada ano na Festa do Percebe, que este ano próximamente nestas datas se presentará de novo para este ano, o número 27, pois ao mesmo tempo é moi importante que se conozca a nivel cultural, porque non solamente é bo para nós, para o noso sector, para o noso traballo, sino para o povo en sí, non? Iso trae moita xente. Coa intención de promocionar esta e outras citas festivas e gastronómicas, o Concello participará na Feira de Festas de Interese Turístico de Galicia cun expositor propio. É unha oportunidade, como digo, para poñer en valor estas dúas festas, pero tamén unha oportunidade para poñer en valor outras festas gastronómicas que temos no municipio, como son a Festa da Navalla de Aguiño ou a Festa do Polvo de Palmeira. Para elo, levamos unha decoración no stand feita proceso para esa feria. Esperamos que sexa un escaparate turístico de promoción importantísima para o noso Concello. Un exemplo delo é este cartel que temos aquí con todos os recursos turísticos, bueno, non todos, porque hai moitos recursos turísticos naturales no Concello de Ribeira. Festur desenvolverase dende este xoves ata domingo día 7. Ademais de información e material divulgativo, no stand de Ribeira proxectaránse vídeos promocionais das festas e recursos turísticos que ofrece o municipio.